Territorio do antigo Reino de Galicia, a presenza das ordes militares deixou unha profunda pegada na memoria colectiva. Entre elas destacou a Orde do Temple, formada por cabaleiros que combinaban a vida militar coa espiritualidade religiosa. Son unha orde que despois, pola literatura, especialmente do romanticismo, ben cargada de connotacións paralelas, pero realmente son unha orde militar que toma uns votos monásticos, pero que incorporan votos militares, o exercizo da milicia. Co paso do tempo, a figura dos templarios deu lugar a numerosas historias e tradicións que mesturan historia e lenda. Unha destas tradicións sitúase na igrexa de San Miguel de Breamo. A tradición templaria en Breamo xurde dunha tradición apócrifa moi posterior que viría a asumir a presencia de uns templarios cara ao século XIII que presenciarían unha milagre en torno ao Rosetón e que daría poso templario á iglesia de San Miguel de Breamo. Pero é bastante exemplificador da propia orde do Temple, ou no sentido en que chega hasta nós, non? Segundo a lenda, no ano 1224 un grupo de cabaleiros templarios chegou ata este lugar para custodiar o pequeno santuario escondido entre os montes de Breamo. Na noite de Nadal, os cabaleiros refuxiáronse no interior da igrexa mentres a choiva e o frío cubrían o monte. Sobre a porta principal da igrexa podían ver o rosetón de pedra que iluminaba o interior do templo. O rosetón parecía mostrar 11 puntas, unha por cada cabaleiro presente naquela noite. Pero algo inesperado aconteceu. No interior da igrexa apareceu un pequeno neno durmindo sobre o altar. Ao mesmo tempo, o rosetón parecía mostrar agora 12 puntas. A tradición conta que, dende entón, cada noite de Nadal o rosetón de San Miguel de Breamo parece mostrar 12 puntas antes de volver á súa forma orixinal ao amencer. Unha historia que forma parte da memoria popular do antigo Reino de Galicia.